Sí. A anterior taxa que figuraba neste Concello, que regulaba a utilización das instalacións do Centro Empresarial Transfronterizo, que son do ano 2013, recollía únicamente o uso como espazos comuns sin facer diferenciación entre o que é o salón de actos e a aula de informática e o que son as oficinas que están alugadas a diferentes asociacións empresariais e incluso ao Grupo de Desenvolvemento Rural da Comarca do Ourense. Entón, o que fixemos foi desglosar o que é o uso do salón de actos e a aula de informática, que pasará a ter unha taxa a un prezo público de 10,43 euros a hora, IVA incluído, e por outra banda os prezos das aulas restantes, que serían estas, que serían como un aluguer anual das instalacións do Centro Empresarial Transfronterizo, e que terán un prezo de 10,43 euros por mes por metro cadrado. Este acordo traise a pleno porque os anteriores acordos de aprobación de tasas e de prezos públicos facíase en Xunta de Goberno, que era onde estaban delegados. O novo goberno municipal, isto non o ten delegado na Xunta de Goberno, por lo tanto, ven a pleno. Alguna intervención? Compromiso por Galicia, Grupo Mixto, Democracia Orensana, Partido Popular. Pois sometes a votación este punto da orde do día. Votos a favor? Unanimidade. O segundo punto da orde do día, declaración municipal de servizos prioritarios dos auxiliares de axuda ao fogar. Simplemente dicir, depois ten a palabra o portavoz do goberno neste caso, que é o señor Serafín Núñez, que é un servicio destinado a ser apoio para as persoas maiores e deterioradas. Actualmente hai 11 auxiliares de axuda no fogar con 66 usuarios. Existe unha necesidade para ampliar este servicio. A palabra será fin. Ben, como dicía o señor alcalde, o número de auxiliares de traballadores do servicio de axuda no fogar en o día de hoxe no servicio de 11, que había 10 ata 2014, e que este ano aumentamos nunha traballadora máis, debido, pois evidentemente, a gran demanda que ten este servicio. Comentaba na Comisión Informativa tamén que efectivamente hoxe temos, utilidade a un dato, pero está ampliado, hoxe na actualidade temos 25 usuarios, usuarias que teñen grado de nivel de dependencia reconhecido por lei, polo que hai que obrigatoriamente prestarles un servicio. Teñen unha media de asistencia diaria de 2,5 horas de prestación de servicio diario. E dicir que estes usuarios van progresivamente en aumento. O resto dos usuarios son de prestación básica, que non teñen reconhecido, digamos, que grado de dependencia, pero que precisan dunha axuda máis ou menos diaria tamén para apoialos en determinadas tarefas domésticas. Como comentaba, os alcaldes son evidentemente persoas maiores que precisan deste servizo e que evidentemente levan anos como usuarios deste servicio de atención ao fogar e que, por lo tanto, precisan desta atención, digamos, se xenera como especie de cronicidade e de dependencia non desexable, pero que efectivamente se xenera unha dependencia dun usuario con respecto á prestación do servicio. É dicir, podemos resumir que efectivamente precisan deste servicio para o seu modus vivendi do día a día. As 11 traballadores, como dicía, realizan unha xornada completa e teñen con cargo o 53% do salario, digamos, das retribucións do que cobran ao longo do ano. O 53% ven con cargo a distintas subvencións que veñen do plan concertado da Xunta. Dicir que este ano temos, desde o mes de marzo, 1.782 euros máis concedidos tamén deste plan concertado da Xunta, porque nos aumentaron as horas de dependencia. Nos aumentaron 156 horas de dependencia. Teño informes aquí de técnicos da casa que informan efectivamente destas cuestións, e que tamén desde o mes de setembro pasado tenemos que sumar 755 euros máis que nos subvencionan tamén desde a Xunta. Entón, evidentemente, falamos de que o gasto total dos servicios ronda os 160.000 euros e que o 53% vai con cargo a estes distintos tipos de subvencións, evidentemente son cargos orzamentos municipais deste Concello. Habría que, se faláramos de cantidades, non vou entrar en máis cifras, pero pensar que efectivamente os usuarios tamén do servicio nos aportan unha cantidade que ronda os 11.000 euros ano, que evidentemente tamén van para este tipo
cuestións dos usuarios pagan intermediarios en función da ordenanza fiscal reguladora da prestación do servicio. Bueno, é dicir que aumentamos o número de traballadoras neste caso, cubrimos e damos un servicio máis acaído e tamén se aumenta, digamos, as subvencións recibidas por distintas administracións. Moitas gracias, señor Serafín. Señor Padrón. Simplemente unha pregunta. O servicio vai pasar de 11 a 13 ou segue con 11 persoas? Disposta, no turno de respostas contesta. Voceira de Democracia Lesana. Non teño nada que dicir. Voceira ou voceiro do Partido Popular. Boa tarde a todas e a todos. Como non podería ser de outro xeito, dentro do Partido Popular de Barbadás sempre se apostou, e así o seguiremos facendo, por mellorar a calidade de vida dos nosos conveciños e conveciñas. E moi especialmente no tocante ao cuidado da atención desas persoas que durante boa parte da súa vida tamén cuidaron de todos nós. Estou a falar da xente maior e tamén de outro tipo de persoas que polas circunstancias da vida pasaron a ser tamén dependentes. Parte fundamental para conquerir ese benestar nunha parte tan importante da poboación pasa por ter uns servicios sociais aceitados e un equipo de atención domiciliaria SAF. Por favor, escoítase desde aquí e interrúmpese a intervención do voceiro do Partido Popular. Gracias. Parte fundamental para conquerir ese benestar nunha parte tan importante da poboación pasa por ter uns servicios sociais aceitados e un equipo de atención domiciliaria SAF preparado e amplo en número de traballadores que cubra a maior parte da poboación do noso concello. Gran parte das axudas económicas para elo si o exixen, tanto da Xunta de Galicia como da Diputación. Compre destacar este importante apoio económico, por lo tanto, nós imos a votar a favor desta opción. Gracias. Gracias. Ten a palabra o señor Serafín Núñez para responderlle ás intervencións anteriores. Sí, bueno, ben, en relación co que preguntaba o portavoz de Compromiso por Barbadás, eu na comisión informativa creo que se expliquei, pois a verdad que non entendo o tema, as traballadoras van a quedar, o número de traballadoras queda en 11. Hai dúas traballadoras deste número que estaban por unha subvención, que remate esa subvención a 31 de decembro, entonces, digamos, a contratación que se fai é para sustituir a estas dúas traballadoras, por lo tanto o número se mantén igual, queda en 11. Alguna intervención? Pois procedemos á votación. Votos a favor? O terceiro punto da orde do día é o acordo de compromiso de posta a disposición dos terreos da Diputación. Neste caso, estamos falando das fincas afectadas na zona das Escorregas que están incluídas no Plan Provincial de Cooperación 2015. Na documentación que se xa aportou a todos vostedes figuran as fincas que están afectadas. Ten a palabra a voceira de Urbanismo, neste caso Victoria Morenza. Bueno, vou tratar de explicar brevemente en que vai consistir todo o proceso e os pasos que se deron. A Deputación inviste 50.000 euros a través dos plans provinciais na supresión de curvas nesta zona das Escorregas. Era o único requisito que se lle exixía ao Concello era a posta a disposición dos terreos necesarios. Trátase, como vostedes saben, de 4 parcelas que suman 865,6 metros cuadrados. Bueno, este acordo de expropiación e o acordo necesario de ocupación foi a consecuencia de que se buscou a identificación de 4 propietarios das parcelas afectadas por este proxecto e só conseguimos contactar con 2 destas persoas. Unha destas persoas mostrou ao principio reticencias a ceder o terreno mediante un acordo, mentres que o outro propietario sempre se mostrou disposto a negociar. Así as cousas, e tendo en conta que unha das parcelas, a número 130 do polígono 27, figuraba en catastro coa denominación en investigación e que a parcela do 272 do polígono 26 figuraba a nome dunha persoa que non se consegue localizar porque din que ese nome non se corresponde a ninguén, o Goberno, co asesoramento da secretaria, decidiu pasar ao proceso de expropiación. Finalmente, parece ser que unha das propietarias está disposta a chegar a un acordo de compra e venda co Concello e que ten a intención de demostrar precisamente a propiedade desa parcela 272. Polo visto, o outro propietario do terreo asegura tamén ter documentos que acreditan que é dono da parcela que estaba en investigación. Tendo en conta que nas últimas semanas se conseguiron así cadrar as pezas da titularidade dos terreos e agora resulta que só hai en principio 2 propietarios,
todo fai prever que se chegue a un acordo para fixar o xustiprezo. O que di a lei de 16 de decembro do 54 que para a determinación do valor de compensación atende ao valor objetivo do expropiado. Nun primeiro momento, ambas as partes poden chegar a un mutuo acordo sobre o importe do xustiprezo. E se aos 15 días de terse pechado o trámite da declaración da necesidade de ocupación e ter informado o interesado ou a interesada beneficiario ou expropiado ou expropiada non son capaces de cumprir unha cantidade, inicia a etapa de valoración contradictoria. Antes de pasar á seguinte fase, temos a previsión de que se chegará a un acordo coas partes e entón non se completará o proceso de expropiación. Moitas gracias. Intervencións. Ramón, por favor. A voceira de Democracia Mesana. Nada. Voceiro do Partido Popular. Ten a palabra, señora Chelo Bispo. Buenas tardes a todos y a todas. Gracias por la explicación, a Victoria Morenza. Solamente ha quedado un dato por decir, la explicación ha estado perfecta, pero que esta subvención fue pedida por el Partido Popular en el anterior mandato y que ahora, lógicamente, ustedes tienen que ponerlo a disposición, los terrenos, pero que quede eso claro, que fue el anterior grupo de gobierno quien pidió esa subvención para arreglar esa curva tan peligrosa que tenemos. Así como otras actuaciones en el concello, que quiero decir que el grupo de gobierno está viviendo de rentas en este momento durante estos 100 días, como ustedes explican en los periódicos, digan la verdad, y es pistas de pádel a través de la subvención de Diputación y subvención de la Xunta, ahí están a disposición de los vecinos de Barbadas, y como otras muchas cosas que hay que explicar, que digo que siguen viviendo de rentas del Partido Popular y del anterior gobierno. Gracias. Ten a palabra a señora concelleira. Grazas. Eu só teño que dicirle á señora Consuelo Bispo que evidentemente o Partido Popular fixo a súa xestión, os plans provinciais xestiona o goberno que está en cada momento en cada un dos 92 concellos, bueno, en cada un dos 91 concellos da provincia e forma parte da xestión cotiá, entonces non entendemos a que ven isto agora, sacar este tema así agora. Non acabamos de entender. Evidentemente sabemos todos que vostedes estiveron gobernando durante 28 anos, que conseguiron pistas de pádel, que conseguiron un centro de saúde nun outeiro, que conseguiron tantas outras cousas. Non necesitas lembrárnoslo en cada paso que damos. Isto forma parte da xestión dun goberno, do día a día. Moitas gracias. Alguna intervención? Sometes a votación o punto de acordo de compromiso, no, de expropiación da zona das escorregas. De acordo de compromiso de posta a disposición dos terreos da Diputación. Votos a favor? O cuarto punto da orde do día é a expropiación na zona das escorregas, que se compón de dos puntos, de dos aspectos, o acordo de expropiación en sí e o acordo da necesidade de ocupación. Son dos puntos que son consecuencia do acordo de compromiso da posta a disposición dos terreos da Diputación. Penso que a concelleira do urbanismo explicou claramente. Non sei se quere volver a intervir e se hai alguna intervención por parte dos outros grupos que compoñen este pleno. Pois entón sometese a votación a primeira parte, que é o acordo de expropiación. Votos a favor? E o segundo aspecto é o acordo da necesidade de ocupación. Votos a favor? Pois unanimidade tamén. O quinto punto da orde do día é a moción do Partido Popular de Barbadas para mellorar a accesibilidade ao Centro de Saúde de Valenza. Ten a palabra o seu voceiro ou voceira. Boa tarde, señor alcalde e membros da corporación. O Partido Popular de Barbadas sigue a traballar en positivo, neste caso achegando iniciativas que melloran o acceso dos veciños ao novo centro de saúde. Este tema politizouse en exceso por tres razóns. A primeira delas, a Valenza sitúase nunha ladeira que mira cara ao río. Isto fai imposible situar o centro de saúde a carón de todos os veciños. Construílo onde ao río faría baixar e subir pendentes á poboación. Construílo onde a autoestrada faríalle subir e logo baixar. Cara ao norte temos o Ourense, cara ao sur sería acercar ao propio centro de saúde de Barbadas, ten pouco sentido. Ademais, habería unha distancia considerable para os veciños do final da avenida de Celanova e habería tamén baixadas e subidas para os demais. Parece, pois, que o solar é tan válido ou inválido como calquera outro.
Segundo, o grupo de goberno prometeu outro máis axeitado na campaña electoral, pero a hora da verdade non o tiña, xa que logo pedía tempo á Consellería para buscarlo. En terceiro lugar, o acceso dos enfermos graves faise en todos os centros de saúde con automóviles, e no caso de maior gravidade ou de carecer daqueles, faise en ambulancias que o Sergas pon a disposición para a ciudadanía a través do 061. Os enfermos menos graves poden acudir camiñando se teñen a sorte de vivir preto do centro de saúde ou ben en transporte privado ou ben en transporte público no caso de carecer daquela. Con toda a accesibilidade podese mellorar. Isto é especialmente interesante nos casos da medicina preventiva para adultos e nenos, controles de tensión, recoñecementos, análisis, etc. Non se lles facilita a ambulancia e, ademais, baixar pola rúa do Outeiro cun carriño de bebés ou cunha cadeira de rodas é perigoso. No Partido Popular somos conscientes destas dificultades como non podía ser de outra maneira. Por lo tanto, con motivo do inicio das obras do Centro de Saúde de Avalenzá, que, lembremos, foi promovido polo Partido Popular, queremos pôr a disposición do Concello os estudios técnicos que xa tiñamos previstos. Queremos aportar medidas para que a accesibilidade ao centro sexa a mellor posible e deixe de ser un obstáculo para o grupo de goberno. Lembremos que SOE e BNG, sempre contrarios a que a Roda seguir avanzando en materia de sanidade, opoñeronse á construcción do centro por emplazamento do solamento. A idea sería facilitar o acceso ao novo centro de saúde por todas as vías posibles. Neste ente, se me permite o señor alcalde, facilitámoslle uns planos que aclararían un poquinho a exposición posterior. Son os planos que van con cotas, con distancias e con pendentes. Continuo, sí, por favor. Opción A, pola Rúa das Burgas. Arranca dende o Freud, preto do actual centro de saúde, cruza o paso de peóns, sube uns metros pola beirarrúa e de seguido colla a esquerda pola vía do parque. Esta vía xa está feita. Habría que continuar coa rampla pegada aos edificios da esquerda, na traseira da cafetería Kibú, panadería Tito, etc., para mellorar a pendente aproveitando o parque ao máximo. Segue despois pola traseira dos edificios da Rúa do Outeiro ata entroncar coa vía peonil xa feita nese parque, saindo fronte mesmo ao novo centro de saúde. Son uns 136,80 metros de distancia cunha pendente dun 10,4%, como pode verse nos planos. Se alguén ten dúbidas despois podemos aclararlas. Opción B, Rúa de San Bernabé. Sería mediante tapiz rodante ou cinta transportadora que arranca dende o xardín a carón da Casa de Cultura. Vai pegada a traseira dos edificios da Rúa do Outeiro. Levaría unha claraboia ou parasol de policarbonato para proteger das inclemencias do tempo. Remataría na cota 9 a 217,72 metros, entrocando coas accións C e D. De aquí seguirían todas até a cota 10, cunha pequena rampa ante aos 19,20 metros que supón esta cota. En total son uns 136,80 metros de distancia, con pendentes do 11,6% no seu total. A opción C, Casa de Cultura. Arrancamos dende a Casa de Cultura, aproveitando as tesores existentes nela, saímos na última planta. Dende aquí, coa construcción dunha pequena pasarela, accedemos á cota 9 sin ningún desnivel. Opción D, Rúa Os Diestros. Mediante unha escalera mecánica que levaría emparellado un salvaescaleras para persoas discapacitadas, arranca de Rúa San Bernabé a carón da tenda MG Estudio Inmobiliario, sube ata a cota 15, 215,80 metros, e de aquí por unha rampa que en parte xa está construída até a Rúa das Burgas. Opción E, Rúa do Viso. Arrancamos da Rúa de Celanova fronte ao Alecrín, subimos Rúa do Viso e pasamos o Mercadona. De aquí tamén aproveitamos o parque por debaixo da Rúa Os Diestros, que xa ten rampa construída até a cota 15, 215,30 metros. Despois de rematar cunha pequena rampa que sería común para as opcións B, C e D, son uns 119,30 metros de distancia dentro do Mercadona aproximadamente, cunha pendente do 10,1%. A opción F, un autocar. Aproveitando a liña de autobuses e previa negociación coa empresa, poderíase conseguir co autocar subirse pola Rúa das Burgas e vixar pola Rúa do Outeiro. Ou ben continuar a vixar pola Rúa do Viso, como se decida. Habería que modificar as direccións de tráfico e algún aparcamento para manobrar mellor o autocar, sobre todo nas curvas. Pódese bonificar o autobús a xente con mobilidade reducida ou nais con coches de nenos neste traxecto. En resumo, o Grupo Popular propón as anteriores medidas que consideramos admisibles según os criterios da Lei de Sostenibilidade actualmente en vigor. Así,
poderíase usar parte do remanente de tesourería que deixou o Partido Popular na anterior legislatura. 925.000 euros. Son melloras baratas que aproveitan moito que xa está feito. Incluso aproveitamos o ascensor da Casa de Cultura que xa está feito nun custarreo. Por iso, acordamos instar ao goberno deste Concello aos grupos da oposición para que, deixando de lado trifulcas partidistas, apoyen sen fisuras a nosa moción para o beneficio do común dos nosos veciños. Doutro xeito, se votasen en contra, reservamos o dereito de informar polo medio da ciudadanía para que esta saiba claramente quen achega ideas de progreso para os veciños e quen, resumindo de progresista, na realidade vota contra elas. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voce do goberno, señor Serafín. Perdón, ten Ramón a palabra. Boas tardes a todos. Bueno, a iniciativa veciñal que representamos aquí sempre tivemos claro, dende hai anos, que a ubicación que se estaba a prever dentro do goberno do PP con maioría absoluta neste Concello non era aceitada por tres motivos. Primeiro, polo custe de ter que facer muros. Segundo, por a accesibilidade case nula do lugar. Terceiro, polo reducido aparcamento para vehículos e incluso para o acceso do autobús urbano. Con respecto á moción que presenta aquí hoxe o Partido Popular. No primeiro párrafo recoñecen que puxeron o solar a disposición da Xunta e que ten accesibilidade complicada para as persoas con mobilidade reducida. E diríamos tamén para as que non teñen a mobilidade tan reducida, porque a pendente é considerable. Refírome aquí tamén a hora da exposición que fixeron que as pendentes, sí, é un 10%, un 11% de cota total, pero empezamos cunha cota dun 20 e tantos, despois imos, o sea, non é a pendente sempre un 10, senón que vai variando. Entonces, se hai que subir primeiro unha pendente dun 30, despois imos llaneando e tal, a accesibilidade é complicadísima, igual, da que despois no total sea un 10%. No segundo párrafo recoñecen que promoveron o centro de saúde. Por lo tanto, promoven un centro de saúde, poñen a disposición da Xunta uns terreos que sabían as complicacións que tiñan e agora tamén queren resolver os problemas que vostedes, cando menos, axudaron a crear ou os que estaban antes de vostedes. Estamos de acordo no último punto en instar ao goberno novo, que non ten responsabilidade na ubicación que se lle deu, se non me equivoco, a que resolva o problema da accesibilidade. Pero isto xa se tratou nun pleno que vai recordar hai 2 meses, que votamos aquí bastante tempo falando sobre o tema do centro de saúde. E o goberno comprometeuse a dar unha solución axeitada a esta complicación e constanos que están a traballar nela. Toda vez que a construcción do centro de saúde tardará cando menos un ano, hai tempo para barallar todas as opcións e escoller a máis axeitada. Por lo tanto, esperemos que o grupo de goberno nos informe aos portavoces dos grupos municipais buscando o noso consenso antes de tomar calquera decisión e non cometa os mesmos erros do pasado de construir equipacións públicas de espaldas aos grupos municipais e por extensión á cidadanía. Volto a lembrar aquí un tema tan importante como este que afecta a todos os veciñas e veciñas deste Concello como é o centro de saúde, que nas eleccións de maio entre o grupo con maior representación, o PP, e o menor compromiso, hai pouco máis de 1000 votos de diferenza nun concello de máis de 11.000 habitantes. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Ramón. Ten a palabra a voceira de Democracia de Sana. Buenas tardes a todos. Quero decir desde eu e a miña compañeira, no noso equipo, pensamos que o que propón o PP é un pouco burlarse un pouco dos veciños de Barbadás, porque é ben certo que últimamente teño escoitado os veciños e parece unha burla, porque xa que a situación, a ubicación dos terrenos foi posta por eles, entonces agora métenos o problema e queren vir de salvadores. Pareceme rayar un cinismo grandísimo, o sea, non estou de acordo con eles. Hai puntos que me parecen ridículos, como por exemplo andar ca xente por a Casa da Cultura, coller un ascensor por a Casa da Cultura para ir a un centro médico. Bueno, eu creo que si vai iso adiante, eu creo que salimos nos informativos de España por ridículos, obsoletos e, non quero poñer máis calificativos despectivos hacia esa proposta. Hai outra como é andar un autobús circular, me pareceme tamén fora de sitio porque
Como ben sabedes todos, a Valenza temos un problema grandísimo de tráfico e non lle vexo moita viabilidade andar con autobús dando voltas, subindo por unha calle e baixando por outra. Penso que, bueno, penso que o goberno, tedes o que estades gobernando ahora mismo, gustaríame escoitar cal é a vosa idea que tedes, xa que, bueno, xa vai sendo hora que nos expliquedes un pouquinho e non nos teñades ca interrogante do que estades faendo. Queríalle preguntar ao PP se estes estudios que traen venen avalados por algún informe técnico e se os supervisaron algún técnico municipal, porque propostas podemos poñer 1000, pero teñen que ser propostas reales e efectivas, e non andar vendendo ao público solucións cando o problema veudiles. E isto digo porque en algún momento tamén lle chamei a atención a algún concejal de aquí por andar dando informacións ao pueblo, e neste momento tamén lle chamo a atención ao PP porque me parece moi cínico. Gracias. Muchas gracias, señora Fina Varelas. Varelas. Non me cambio o apellido, non sei como cambia. Ten a palabra o voceiro, señor Serafín Díaz. Miren, señoras e señores do Partido Popular de Barbadas, para este portavoz hoxe aquí do equipo de goberno, a moción que vostedes traen hoxe aquí, teño que calificar, e vou repetir un pouco alguna palabra que dixe o portavoz de Democracia Ourensán, como o máis grande acto de cinismo político que teñen levado a cabo vostedes recentemente nesta institución. Eu creo que aí queda nitidamente resumido todo isto. Despois de 28 anos de alcaldías populares en Barbadas, de redactar normas subsidiarias nos anos 90, despois presións, de modificar estes presións e demais, na que reservaron sempre, pois por caso na Valenzá, que hoxe a parroquia nos ocupa, as antiguas zonas de cultivo, os viñedos, donde se implanta hoxe pois a R1, para levantar edificacións de baixo 8 alturas que deixaron para os servizos públicos o Alto dos Montes, como sucede neste caso, o caso que nos ocupa, desde logo, non ten nome. Porque vostedes son os responsables de todo isto. E hoxe queren vir aquí como de salvapatrias. Que hoxe veñan con estas propostas para tentar arranxar a súa defeita, hai que ter a cara, eu penso que moi dura. Cando vostedes sempre plantexaron todo o planeamento urbanístico a mantenta para favorecer os seus amigos, os constructores. Mire, hoxe, ni nunca tivéramos que estar aquí falando se vostedes reservaran os terreos pertinentes, como acabo de referir, por caso na R1 ou na rúa dos Paseos dos Amieiros, nesta zona, que me estaba comentando o portavoz popular de que quedaba lejos, cerca de non sei onde. É unha zona chaira que permitiría o acceso prácticamente con total comodidade a cualquier vecino ou vecina da parroquia de Valenzá e de cualquier parte do concello. Sería unha zona e poderán aí reservar zonas para centro de ensino, instituto, centro de día, etcétera, etcétera, e por exemplo, centro de saúde. Aquí o único que temos é, evidentemente, baixos que foron cedidos os constructores porque por lei exixían que cederan unha porcentaxe á institución pública. É o único que temos neste concello porque vostedes nunca se encargaron absolutamente de reservar absolutamente nada. Non vou mirar para atrás para falar de outro tipo de cuestiones, temas educativos, etcétera, etcétera, porque sería máis de lo mismo. Se volvo ao final ben a dato, habría que ver como se fixo ese colexo, cando se fixo e como se fixo. Porque vostedes non reservaron nunca absolutamente nada para centros tampouco educativos e se conseguiu por protestas, por presión política e por presión vecinal, negociando con constructores e quedou un colexo absolutamente pechado nunha zona que non tiña posiblemente que ir porque non estaba reservado o terreo, porque vostedes nunca fixeron. Non vou entrar nisto. Poderamos volver que, efectivamente, este equipo de goberno, cando entrou no mes de xuño, e creo que xa se falou aquí por activa e por pasiva, se pediu unha moratoria de 6 meses de administración autonómica para buscar un terreno caído. Se nos dixo que nada ni nunca, que ou se facía aí e xa ou non se facía. Evidentemente, optamos na opción de non perder a instalación, de non perder a infraestructura e de tentar facelo aí, porque seca, para o ano 2016 hai eleccións autonómicas e había que... Ahora hai a necesidade. Ahora Barbadas ten necesidades en sanidade. No 2014, 13, 12, 11, 10, 9, 8... Aí non había necesidades. Valía un almacén de patatas para meter ali a nosa xente, non? Mire, eu creo que modestamente, non sei, cando este concelleiro fixo determinadas, recentemente, algunhas asambleas informativas en determinadas parroquias, informando destas cuestións, de outro tipo de cuestións que traballo desta concellería, falamos deste tipo de cuestións cos vecinos.
yo creo que vostedes se plantexan aquí alternativas que son absolutamente, bueno, es que es del género, é ridículo, é dicir, pretenden usar o ascensor da Casa de Cultura para que a xente ascenda, tirar tabiques, é dicir, absolutamente reventar o que acaba de fazer a compañera Ángela de que facer un centro, facer unha nova biblioteca infantil en Barbadas, vostedes pretenden absolutamente destrozar todo e abrir, non sei, bueno, o de vostedes absolutamente de traca, eu realmente pareceme absolutamente é burlarse da ciudadanía, creo que xa non se burlan de ninguén, porque a xente creo que xa saben efectivamente o que temos, o que teñen con ustedes. Mire, este equipo de goberno tentará e está traballando para resolver o petate que vostedes nos deixaron. Logo xa digo, logo de moitos anos de mentiras e de despropósito, mas que xa, mire, xa non vou nin entrar. E que pretende, evidentemente, crear, levar a cabo as infraestructuras precisas cos informes que avalen os informes técnicos adecuados para conseguir, efectivamente, este centro de saúde que se vai ubicar en este centro, en este terreo que ustedes reservaron e que alguén calificou de disuasorio, porque evidentemente é disuasorio ese centro de saúde, porque para ir aí hai que estar bastante sano, porque o que tiene dificultades de movilidade, un carrito de un bebé, vai ter dificultades evidentemente para acceder aí. Entonces, estamos evidentemente traballando en este tipo de posibilidades que existan para suavizar as pendentes, mellorar rampas de accesibilidade, suprimir barreiras arquitectónicas, barreiras e limitacións herdadas da súa política urbanística, e non se buscou evidentemente unha solución de continuidade aos accesos de peóns e a xente con mobilidade reducida, quedando espacios municipais e compartimentos estancos, vésase na Rua do Riestro, na Burgas, en San Bernabé, na Rua do Viso. Remato, desde este grupo de goberno non imos dar solucións, non, só imos dar solucións aos problemas da accesibilidade que se plantexan, senón que imos crear unha línea de continuidade entre ruas e edificios, ao tempo que imos mellorar o entorno da rúa de esparcemento, e rematar coa urbanización, construcción de beirarrúas, habilitar o paso peonil, creación de zona de aparcamento para que esta solución englobe toda a zona. É dicir, estamos traballando na línea de mellorar a desfeita que vostedes nos deixaron e evidentemente votamos en contra da sanción. Moitas gracias. Señor Manuel, quere intervir? Sí. Corresponde a usted, sí. Usted. No. Portavoz. Bueno, a don Ramón decirle que o muro... Decía que a don Ramón decirle que o muro que non lle preocupa moito que paga a xunta non nos vai supoñer un peso. O aparcamento tenemos que arreglar nós, que para eso estamos, é parte da xestión municipal. Vamos, sí. O aparcamento... Perdón, prosiga. O aparcamento tenemos que arreglarlo nós tamén, que eso sí que é competencia municipal, non facer o centro de saúde. O das cuotas do 10% non hai problema ningún en revisar determinadas cuotas que puderan estar ou non estar e falar cos técnicos municipais o que faga falta, porque é moi fácil de ver e no dibuixo se pode apreciar, se pode facer incluso en alguna das que pudera ser pendiente para incluso revisar esa pendiente media do 10%, facer unha ceta para revisar máis, non hai problema ningún. De todas permites hasta un 12%, que o permite a normativa legal. E por último decir que non hai que escoller, nós propoñémoslas todas, son baratas, realmente aquí os custos de inversión que se propoñen son francamente mínimos. En cuanto a dona Fina, decirle que ningún grupo foi capaz de poñer un solar a disposición. Se teñen vostedes, como tamén prometeron no período electoral, prometeron que o tiñan, díganos. En canto ao tempo, a supervisión dos técnicos si está avalado por un técnico, por los técnicos municipais non, pero poñemos a disposición para facilitar toda a documentación que poda ser necesaria. O señor Sarín, no Alto dos Montes non se construí, porque aí tamén hai edificios, recordelle que aí, en frente do centro de saúde, hai edificios construídos e ben altos, por certo, non é monte comunal, non hai lobos. O resto son acusacións do pasado que teñen vostedes que superar, se dixen en alguna ocasión, superen ese pasado, viven na época antigua e non a superar, non? E, ademais, dicir que o terreo que tal, prometeron nas eleccións, prometeron que tiñan un terreno electoral a disposición, que non saliu por ningures, non teñen a disposición, levan 8 anos na cuestión e non foron capaces de buscarlo, logo debe ser que non o hai. Mentiron tamén no programa electoral, eu penso que deben decirlo xa aquí a ciudadanía e deixarlo claro.
En cuanto da Casa de Cultura non se destroza nada, hai que dirles que revisen con cariño eses planos que van con boa fe, e non se destroza nada. O único que habría que facer é unha pequena, nunha fiesta, facer unha porta, non habría moito máis destrozo realmente. En fin, nada máis que añadir. Eu penso que se se mira con cariño deberían de votar todos a favor, porque é unha proposta en clave de futuro, non en clave de pasado. Vivir do pasado é curioso, que decía antes a señora Victoria, non? Cando se trata de recordar cousas boas do PP, pois parece que están vostedes a gobernar. Cando teñen dificultades, o malo é atrás do PP, así non se pode seguir. Cambien o chip. Levan xa uns cuantos, pasaron dos 100 días, xa pasaron un período de proba, están vostedes gobernando e nós estamos na oposición. Gracias. Moitas gracias, señor Manuel. Ten a palabra Ramón Padrón. Ben, por alusións, eu vou falar só simplemente de a ver se arreglamos algo isto, porque falar xa de cousas, en verdad, sin cousas de antes, ahora xa está. Con relación ás cotas, hai cotas dun 20-30, eu paseámonos ante todo isto, estamos bastante tempo, a verdade que a solución tempo. Hai cotas dun 20-30% que é imposible baixar a son 10, imposible. Xa vamos a hacer así, pegamos contra un muro, pegamos un escalón, é imposible. O que hai é o que hai. O acceso que vemos máis fácil é desde o Mercadona, toda aquela subida por ali arriba, que é un acceso por onde a xente seguramente utilizará máis a pé, porque é onde se sortea a pendiente menor, porque é un tramo moito máis largo. Os outros accesos que hai son pendientes pronunciadísimos, o sea que aí, sí, para que a xente deixala que pase por ali, como pode subir por as ruas, non hai nada máis que facer. Poñer escaleiras mecánicas, é que xa, non sei, tapamos a entrada dos garaxes, non sei como vai poder ser eso. O autobús urbano vai ser outro cataclismo, porque ese autobús grande, entrar por aí, girar ali, en frente onde está ahora o centro de saúde, tense que abrir un pouco para girar, é un autobús moi largo. Entonces, o que conleva eso, porque ten que invadir parte do carril contrario. O mesmo digo a chegar aí onde están as oficinas municipais, se gira aí, bueno, complicado. Nos mandan un autobús máis pequeno, será o que terán que negociar o grupo de goberno, ou pola Casa da Cultura, se falou aquí nun pleno anterior, que é a Casa da Cultura, que temos de dedicar a cultura, agora vamos a meter a xente toda polo ascensor adiante. Non sei, entonces collamos e fagamos outra Casa da Cultura noutro sitio e dediquemos ese edificio a pasar a xente. Vemos que solucións hai moi poucas. Co tema dos muros, que dice paga a Xunta tamén somos nós, tamén contribuímos ao presuposto da Xunta. Nada máis que dicir, por poñer iniciativas, como dicía o outro día, poñemos 9 plazas ali en frente ao centro de saúde que hai hoxe, fago o recorrido todo cada 5 minutos, que se volva a parar aí, cando haxe xente outra vez que o sepa co coño, unha especie de tranvía, pero sin vías. Que esperemos que o grupo de goberno, como dixen antes, faga un traballo os técnicos, que son os que teñen que dicirnos o que se pode facer, porque a nosa vista moi pouca cousa. Moitas gracias, señor Ramón Padrón. Ten a palabra a vocera de Vocación Sana, dona Tina Varelas. Bueno, quería decirse ante todo, Manuel, que no programa noso, está roto, non? Sí. No programa noso, en ningún momento falamos de que tiñamos un solar adicado a pesto. Solo dicíamos que había que buscar outro solar axeitado, porque eso era horroroso. Algúns veciños do Concello de Barbadás viron na televisión un programa que gravamos nós, cas nosas cámaras, donde eu, son unha persona nova, unha persona sana, costoume ben subir arriba, e incluso subimos cun carrito dun bebé, e era complicado. Entonces, bueno, antes de dicir palabras na miña boca que eu non digo, cerciórese. Non vou entrar en máis debates de mirar para o pasado, porque é a primeira vez, levo 3 meses aquí, entón non teño sentido seguir atacando, porque ustedes solos xa se descalifican propoñendo isto. Eu o único que quero pedir ao equipo de gobierno que nos informe un pouco das ideas, que digades se as tedes, se realmente tedes algo mirado, algo plasmado,
nos vayades, bueno, informando, porque, bueno, se hai que propoñer cousas, eu tamén me podo poñer eu e o meu equipo a mirar solucións, pero eu primeiro prefiro que o equipo de goberno me diga cal é o planteamento que ten, e se é viable, pois para adiante, porque estas propostas 4 para mí non me convencen absolutamente nada, e non é cuestión de cair ben un partido ou cair mal outro, é simplemente de lógica. Eu teño que defender os veciños do Concello de Barbadas. Gracias. Muchas gracias, señora Fina Varelas. Ten a palabra o vocero, señor Serafín. Bueno, ben, vou empezar por o tema do muro, que non iba en relación a mi intervención. Parece que o Parlamento do Partido Popular lle preocupa cando o dinheiro público é municipal e de cargo dos orçamentos municipais e non lle preocupa cando ven de cargo de outras institucións públicas, é dicir, o dinheiro público é todo e todos contribuímos para ese fin. Entón, é dicir, a mí de que el muro paga a Xunta ou paga a renta de Cantora, iso é indiferente. É dicir, hai un gasto moi importante en relación con ese muro de contención que se podía ter evitado se a ubicación fose a caída, fose nun lugar onde non fose pertinente facer ese tipo de muro de contención. Como lle expliquei antes, na R1 ou noutro tipo de áreas de reparto. Se realmente houbera interés en isto, o que pasa é que o seu interés foi o contrario, foi en favorecer aos especuladores urbanísticos. Ese foi o seu interés de sempre, do Partido Popular durante 28 anos. Eu non miro para o pasado, mire, nós hoxe estamos no presente, en este caso que vostedes nos deixaron, de acordo? É dicir, estamos traballando e traballando cos técnicos para buscar proxectos técnicos que nos permitan suavizar esas pendientes e mellorar a accesibilidade a un lugar que vostedes escolleron. Entón, non culpen os demais das súas desfeitas. Vostedes tuveron tempos e tempos para facelo e non o fixeron. Buscaron un alto dun monte, evidentemente que non hai lobos, nem lobas, pero é un alto dun monte. E que efectivamente se pudo buscar outro lugar acaído para este e outros centros que vostedes nunca buscaron. Bueno, volver ás súas propostas, os seus plantexamentos de ascensores, de cando aquí a compañera está buscando por en valor a Casa de Cultura e que sexa un lugar que evidentemente onde a cultura de Barbadas e a cultura galega rebose e sexa pois un lugar de esparcemento para todo o mundo, vostedes queren convertir na Avenida Franova, que a xente entra a decir, parece absolutamente ridículo. E o do bus, pois tamén, evidentemente, dando voltas para aquí para ali, dicir, son propostas que eu creo que, con todos os respetos, a maior parte delas acabo de ler ao plano, pero non tuvemos hasta este momento, me parece absolutamente ridículo a maioría das propostas que proponen e que, evidentemente, non teríamos que estar aquí se ustedes ubicaran o centro nun lugar donde fose preciso e onde fose adecuado para unha accesibilidade correcta da xente que ten dificultades de desplazamento. Nada máis. Moitas gracias. Antes de someter a votación este punto da orde do día, esta moción do Partido Popular, quero expoñer unha serie de consideracións. Non dudamos da boa fe do Partido Popular, pero é certo que a actitude deste partido en relación ao centro de saúde raya o esperpento. Non contentos con eso, resulta cínica, xa que eles crean o problema para despois ofrecer unhas solucións provisionais, como pode ser a do bus, e ridículos como é o da Casa da Cultura, que entrar pola Casa de Cultura para acceder depois a outra dotación pública non ten sentido. Vostedes escolleron unha ubicación pensando en fins especulativos e incluso así foron cutres, cicateros a rácanos, xa que despois de ofertar os terreos a Xunta, esta pedulles ao goberno anterior, e non queremos botar o retrovisor para atrás, pero é a realidade, a Xunta pediulle ao goberno anterior que se ampliara a superficie cedida en 1.500 metros cadrados máis. Foron cutres na ubicación, pero tamén na superficie. Ademais, provocaron que os custes da súa construción se incrementaron un 33%, ao ter que construir un muro de contención valorado en 900.000 euros. Pero que ademais mentiron. Mentiron neste caso, porque non sei se levan todos vostedes. Vostede, ao mellor, señor Manuel, non estaba no goberno, nin no Partido Popular, pero supoño que lembrarán que houve un anuncio pagado pola Diputación cos petos de todos os nosos conveciños e convecinas anunciando que o custe serán pagados por todos os nosos veciños e vecinas. O mundo do revés. O mundo do revés. Dicir que ademais, cando vostedes falan de si se paralizaba para buscar a obra, para buscar unha nova ubicación, dicir que a Xunta amenazaba con repercutir todos os custes derivados do cambio de ubicación sobre o Concello de Barbadas. Se non o sabían, eu informoles.
A Xunta de Galicia ameazaba con que o Concello de Barbadás tivera que sufragar todos os custes derivadas da paralización mentras non se buscaba outra ubicación alternativa. Isto hai que informar e tamén o deben saber os nosos vecinos. Votos a favor desta moción. Non hai direito a... Esta é a última intervención. Os insultos e os ataques... Aquí non houve ningún insulto, aquí houve opinións. Lembro yo, señor alcalde, cínico, cutres, cicateros, arrácanos. Son posturas políticas, non vai referido a ninguna persoa, por lo tanto non hai ninguna referencia a ninguén en concreto. Son consideracións políticas. Son posicións políticas. Non ten dereito a ningún turno de réplicas. Esta é a democracia. Vostedes falaron nos seus dos turnos de palabra, eu tomei a palabra na última intervención. Nada, esta é a democracia. Moitas gracias. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. O seguinte punto da orde do día é a moción do Partido Popular de Barbadás sobre os terreos do campo de fútbol de Parada e de Piñor. Ten a palabra o vocero voceira. O Partido Popular de Barbadás sigue a traballar polo desenvolvemento do seu programa electoral dende a oposición, tratando de mellorar a calidade da vida dos veciños e veciñas de Barbadás, sendo conscientes dunha masificación da Escola Deportiva de Fútbol e facendo, como sempre, unha posición constructiva. Levamos uns meses a traballar para pôr a disposición do Concello a documentación adxunta e facer realidade unha demanda dos veciños e veciñas de Parada e Piñor, transmitida ao Grupo do Partido Popular de Barbadás na anterior legislatura, mantendo varias reunións e otorgando subvencións para arranxar as deterioradas instalacións do mesmo. A documentación que asuntamos é o mapa topográfico do terreo actual, mapa topográfico catastral de 1955 e lista dos propietarios das terras afectadas en base ao catastro de 1955. Os acordos serían localizar en base ao listado de propietarios do catastro de 1955 os propietarios actuales dos terreos delimitados dentro do perímetro sinalado no plano asunto. Ahora, en cuanto acabe de ler a moción, daremos unha copia do plano. Segundo, conseguir por a disposición do Concello mediante cesión, doazón ou cualquera outra forma xurídica que considere a Secretaría do Concello correspondente legal, proxecto que o Concello poida acometer obras e mellorar as instalacións e polas a disposición das escolas deportivas e aumentando a oferta deportiva e o número de alumnos, así como o uso e goce dos veciños. Cando quiera pode proseguir a súa intervención, señora Serro. Nada, decirle aos grupos da oposición, ao grupo de goberno, que esta é a democracia do grupo de goberno. Elegidos, pois intentaríamos arrasalo, pero sempre pondo a disposición o campo de fútbol, porque esa Secretaría Xeral do Concello informou que hasta que estuveran expostos a disposición non se podía facer nada en ningún tipo de obra. De todas maneras, recoñecen que si hubo unha subvención que lle deu para arranxar o que era o bar que estaba ali, que era un compromiso inminente, porque o que había ali tiña perigo para a xente que iba ao campo, e nos en todo momento estuvimos en disposición de arranxar este tema. O que usted enseñou outro día na comisión informativa, que era a escritura que se fixo de sempre apoiado por unha persoa do Partido Popular, sábeo, non sirve para nada, é unha manifestación, explicoulle claramente a secretaria, e si, para vos, para o que os veciños de Parada, pois si servirá un manifesto de que si están en disposición de entregar ese campo, pero a xente que foi a firmar ali a notaría non son donos desas parcelas. Entonces o que fixo, bueno, algunhas sí, a ver, eu non podo saber quen foi, non?
pero sí, dito por un notario de Celanova, o que teñen que pôr a xente que está no catastro do 1955, o Concello por falar con esa xente é que se poña a disposición os terreos, porque hasta que se poña a disposición, a secretaria explicounos perfectamente outro día, non se pode facer nada, e o Partido Popular o que entregar esa documentación que ten na mão para que se siga a continuidade de pôr a disposición en cuanto se poda esos terreos para axudar as escolas deportivas e que os veciños de Parada de Piñor sigan disfrutando del, pero unhas condicións dignas, e se faga o proxecto que ten dese arquitecto ou outro que consideren os técnicos do Concello. Iso é o que quere o Partido Popular. Gracias. Moitas gracias, señora Chelo Bispo. Ten a palabra o vocero de Compromiso por Barbadás, o comisto, señor Ramontada. Quero dicir que falo aquí como parte do representante de Compromiso en Barbadás, como veciño de Parada e como un dos heredeiros do propietario do terreno local. Como ben di a exposición da moción, hai un ano aproximadamente, vendo a saturación que hai no campo dos Carrís, presentamos ao anterior goberno do PP unha iniciativa de Agrupación Deportiva Parada de Piñor para pôr a disposición do Concello o uso e disfrute do campo da Chaira, ubicado na parroquia de Piñor, nun lugar privilexiado e de rápido e fácil acceso, propiedade dos veciños de Parada de Piñor, a cambio da súa remodelación para adecualo ás categorías inferiores da Escola Municipal de Fútbol. Neste tempo, o goberno do PP xa actuou no recinto, concedendo unha subvención á agrupación deportiva para poder derrubar a antiga cantina que representaba un perigo de desplome inminente, para a construcción dunha pequena grada coberta e para o decentamento mínimo das vellas instalacións que os membros da agrupación deportiva realizamos como cuidemos. Ben, queremos recordar aquí que a Escola de Fútbol Municipal xa naceu neste campo hai 25 anos e xa daquela se firmou un convenio entre o Concello e a Agrupación Deportiva Parada de Piñor, polo que se realizaron diversas obras de mellora que hoxe xa presentan moitas deficiencias. Por lo tanto, volvendo ao razonamento anterior, ante a necesidade que pudera xurdir por parte do Concello de contar con outra instalación para a Escola de Fútbol, nós presentamos un proxecto redactado por un arquitecto veciño de Piñor, como ben dixo a representante do Partido Popular, que consideramos moi beneficioso para o Concello polas vantaxes que xenera. Non hai necesidade de buscar terreos nin de adquirirlos. Só necesita unha remodelación e a ubicación é privilexiada, pois encontrase no centro dun núcleo de población como é a parroquia de Piñor, con máis de 2.000 habitantes, e unha cantidade moi importante de cativos e de persoas maiores que utilizan esta instalación para camiñar por ser un terreo chan nunha zona de fortes pendentes. A cercanía coa Valenzá, Fincafierro, Ourense. Unha vez pasadas as eleccións, nós presentamos este proxecto ao novo goberno, que o asumiu no compromiso que firmamos no pacto de investidura. Por lo tanto, é un proxecto no que estamos a traballar para ir dando os pasos necesarios e de acordo coa lei, para que nun futuro sexa unha realidade. O proxecto presentouse por fases para poderlo ir adecuando ás necesidades do momento e a disponibilidade presupuestaria. Rematando, e agradecendo ao PP o interese polo proxecto, a presentación da moción e incluso a publicación nos xornais como se fose algo propio, en todo caso, inda que a redacción da moción a consideramos algo incompleta, é un proxecto que nós parimos, é un compromiso que adquiriu o novo goberno e o que é máis importante, beneficia a todas as veciñas e veciños deste Concello polas vantaxes que antes enumeramos e nós así o vimos a defender. Moitas gracias, señora Moncada. Ten a palabra a voceira de Democracia Laixana. Quero decir, dúas cousas, puntualizar dous puntos. Primeiro punto, outra moción que non entendo para nada. Non entendo porque o PP traballou neste proxecto e sabe ben como está isto. O sea, os veciños de Parada teñen este campo de fútbol, pero non teñen documentación de que acredite que diles. Outro día na comisión informativa, ese se nos dixo, realmente hai veciños que non, o sea, hai trozos de parcelas que non se sabe de quen son. Segundo se informou a secretaria do Concello, o Concello de Barbadás non pode invertir diñeiro en algo que non pertenece ao Concello. Só hai dúas formas que eu sepa legales de adquirir unha cousa: donación ou compra-venta. Calquera das dúas cousas se necesita
titularidade, se necesitan escrituras, escrituras ou está registrado. Se non teño entendido, non é así. Entón, señor Ramón Padrón, vou dicir unha cousa. Usted puderonlle prometer el oro e el mono, pero non lle van poder cumplir. Cumpliránlo con subvencións. Non me opoño, absolutamente non me opoño a que se tramiten subvencións. Pareceme unha boa idea, pareceme que xa hai algo no que se pode utilizar. Agora, o Concello de Barbadás non pode saltar as leyes e non se pode gastar diñeiro en algo que non é do Concello. Entonces, compromisos, e aquí todos podemos ter moi compromisos, pero a realidade é que nós non estamos por encima da lei. Entonces, por eso digo que non entendo a postura do PP, porque a señora Chelo Obispo nesto está moi enterada e moi informada, e traballou nesto e cóstame. Entón, xa que ven isto, propoñer unha moción que non pode ir adiante. Usted que pretende? Pillar ao gobierno, pillar a Padrón? Eu que non entendo nada, perder o tempo. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Tina Varela. Ten a palabra o voceiro do goberno, o concelleiro de Deportes. Boas tardes a todos e todas. Dicir que estamos de acordo en mellorar o noso campo de fútbol da Chaira, senón calquera instalación deportiva do Concello, sempre na medida da nosa posibilidade. De todos os xeitos, gustaría saber cal é o motivo do repentino interese do Partido Popular no campo de fútbol da Chaira. Xa que desde que a construcción do campo de fútbol dos Carrís, no ano 2000, foi o campo do Concello que menos utilizou. Primeiro utilizouse o campo de San Ramón Sobrado, despois o da Beringuera en Mentraces, que era o campo que se utilizaba no pasado para os adestramentos do Barbadas B, do Alenzá, era o campo que se ofrecía aos adestradores dos equipos da escola que necesitaban adestrar en horarios que non tiñan. Entón, gustaría saber cal é o motivo deste repentino interese. Así mesmo, tamén gustaría sinalar que o Partido Socialista presentou fai 7 anos unha moción para condicionar ese campo. O sea, que había un equipo da Liga Galega de Béisbol que quería competir ali. Esa moción foi resultada polo PP. Por outra banda, dicir que xa se produciron actuacións para combatir a masificación que se produce na escola de fútbol, uns cambios nos horarios de adestramento, de maneira que ao longo da semana só hai unha hora de adestramento na que se utiliza campo de terra, que está encima dos vestiarios, mentre o ano pasado se utilizaba prácticamente todos os días. Así mesmo, se continuamos co número de rapaces que temos nas categorías pequenas, en un par de anos todos os equipos terían a opción de entrenar únicamente no campo de terra sintético. Dito isto, despois de falar que a secretaria do Concello, que nos explicou que a única solución posible pasaba por unha ascensión ao Concello mediante un convenio ca agrupación deportiva para Piñor e mediante subvencións que non existían instalacións, expresamos a nosa vontade de iniciar os trámites necesarios para asignar o convenio co fin de poder realizar melloras nesta instalación, sempre cumprindo con requisitos legais que nos impoña a intervención e a secretaria. Moitas gracias, señora Adrián Varela. Ten a palabra a voceira do Partido Popular, Chelo Obispo. Adrián, te voy a contestar. Vamos a ver, el compromiso que nosotros adquirimos en su momento en las reuniones que tuvimos con los vecinos de Parada y Piñor fue, efectivamente estábamos utilizando en la escuela de fútbol el campo de Ventraces, pero al ser una zona, la de Parada y Piñor, con muchísima juventud, pues decidimos un compromiso con ellos en esas reuniones de, en cuanto estuviera a disposición del Concello ese campo, ponerlo a disposición pues, de parte de la escuela de fútbol, incluso para actividades que quisiera hacer el Concello o incluso los vecinos de allí. Ese es el compromiso que adquirimos en su momento. No es que ahora tengamos especial el campo de Ventraces o el campo de Sobrado tiene un problema de luz, todos lo sabemos. El campo de Ventraces a lo mejor está en peores condiciones que está hoy el de Parada, y por eso fue nuestro compromiso de hoy es seguir con el trabajo que teníamos hecho, y los vecinos de allí lo saben. Nosotros lo que ponemos a disposición, que ahora le contesto a la señora Varelas, es decir, que nosotros teníamos, sí sabemos las fincas de quién son, y las ponemos a disposición del Concello para que el Concello siga tramitando esto, no nosotros. Nosotros hemos hecho unos trámites y los ponemos a disposición, pero nada más. Después, Secretaría General a lo mejor tiene otra opción que no es esta de buscar, porque bueno, pues habrá gente que haya fallecido, que no tenga herederos, a lo mejor hay una solución, pero nosotros lo ponemos a disposición. Vamos a ver, las mociones que traemos hoy son propuestas
que hacemos entre todos. Como bien sabe, el gobierno ahora mismo no tiene mayoría absoluta. Todos aquí tenemos que participar en ayudar a los vecinos a mejorar, a los vecinos de Barbadás. Entonces, no entiendo cuál es su postura. Ya le contestaré a su moción después. Cuando la traiga, le voy a contestar lo mismo que usted me está diciendo ahora, pero se lo dejo para después. Aquí todos tenemos trabajo hecho. Nosotros vemos la hoja hoy, que nos llama mucho la atención, del pleno, de la convocatoria de pleno, y las mociones, porque ustedes las han presentado fuera de plazo. Solamente tenemos el trabajo del Partido Popular y del grupo de gobierno que trae los precios del centro empresarial y de algo que el Partido Popular ha dejado al gobierno que está hoy, que es la expropiación de los terrenos por la subvención de la Diputación. Ustedes me dirán, si ustedes cogen las actas de la Xunta de Gobierno de este grupo, ven que tienen xuntas cobrando, porque ellos sí cobran a la oposición, nos quitan, nos rebajan los sueldos, pero seguimos aquí trabajando y dedicándole muchas horas siendo la oposición, y ellos hacen xuntas de gobierno con actas que tienen que verlas los vecinos, y se las enseñamos cuando quieran. No tengo nada más que decir, porque me parece patético lo que ustedes están diciendo en la oposición hoy del grupo del Partido Popular. Me parece patético, los vecinos tienen que saberlo, y para eso estamos grabando este pleno hoy, para que sepan lo que hay, quién trabaja y quién no. Gracias. Muchas gracias, señora Chelo Bispo. Tenga a palabra Ramón Padrón. Ben, con relación ao proxecto da moción, eu dixen aquí dando os pasos necesarios de acordo coa lei. O espírito desto foi poñer a disposición do Concello unha instalación para que non se cometan os erros de sempre, de ir buscar cando faga falta facer outro campo de fútbol, ir buscar terreos a de onde, gastarse un montón de pasta. Entón foi unha iniciativa para poñer uns terreos para o uso e disfrute da escola de fútbol. Uso e disfrute. Nunca unha venta, nunca unha donación, o uso e disfrute durante X anos. Se iso é posible, pois adiante. Se non é posible, vía cesión ou vía cesión por uso e disfrute, vía subvención, pois nada. Pero sempre contando coa necesidade que teña o Concello. Se o Concello non ten necesidades de ter outro campo de fútbol, outra instalación en condicións, pois nada, usamos para a venza e punto, cartos que nos pagamos. Pero se chega esa necesidade, por favor, que non pensen noutra ubicación, tendo esa aí, un sitio privilexiado, que nos pode forrar moito dinero. Ese era o espírito do proxecto cando presentamos no seu día ao goberno Calvo. Vale? Creo que quedou claro. Con respecto, si que se sabe os propietarios todos que hai, si, bueno, aquí ahora xa un traballo que, si terá que ser en conformidade ca lei, terá que ser vía subvencións, pero volvo a repetir, sempre coa necesidade que se teña no Concello dunha instalación deste tipo. Creo que é moi claro. Muchísimas gracias, señor Ramón Padrón. Señora Fina Varela. Bueno, quero contestarle ao señor Ramón que eu dixen antes que si estou de acordo nesto, que non estou de acordo foi porque outro día informóusenos que o Concello non pode gastar diñeiro en algo que non pertenece ao Concello. É o único que dixen. Señora Chelo Bispo, eu dixen que usted había traballado nesto. En ningún momento negueino. Simplemente non o entendo por un motivo, porque, mire, vamos a ver, se usted traballa nunha cousa e sabe que esta cousa nestes momentos non ten salida nin viabilidade, a que o plantea? Fernos perder media hora, é o único que digo. Vamos a ver, eu teño o meu direito a expoñer e non querer perder o tempo en cousas que non se dan arranxado por a hora. Porque eu creo que outro día a señora secretaria informounos clariño e ben a todos. Entonces, volvo a decir, non perdamos o tempo en cousas que ainda non teñen solución e perdámola nasquelas que se dan solucionado. Vamos a ver, se é unha forma de que isto sería solucionado, eu vou a decir que sí, porque me vou a negar. Pois claro que sí, se hai un terreno, un campo de fútbol que está aí, por mellor aproveitar ese que coller outro. Pero que nós non podemos saltar a lei, e que parece que neste Concello de Barbadás non nos damos conta. E señora Chelo, usted é un pouco cínica, teme que perdonar. Teme moito que perdonar, pero un pouco cínica. Usted sabe por que as nosas mocións non nos escolleron? Usted sábeo. A ver, a señor Padrón e a min informóusenos que podíamos presentar hasta o mesmo día
das comisións informativas. E así o fixemos, se non o presentamos o mesmo día que o presentamos 2 días antes. E outro día a señora secretaria explicouno clariño, e nos dixemos, tanto o Padrón como eu dixemos, non se preocupen que vamos a presentarlo en tempo e forma. Así que non veña dicindo que nós non traballamos, porque se a mí me dicen unha cousa e despois se a mí dicen outra, pero cuidado, que vai ter a documentación toda en tempo e forma. Gracias. Un inciso antes de seguir tendo a palabra. Os adjetivos, as calificacións, entendo que se deben facer políticos. Non dirixiuse a unha persoa en concreto, neste caso, dirixiuse a unha persoa en concreto. A menos que estaba outro día, estaba presente o que pasou. E non dixemos este último momento. Señora Fina Varela, se estou intervindo. Simplemente recordo que os adjetivos calificativos deben dirixirse non ás persoas. Pero se non dixo antes que non eu non mencionei persoa ninguna. Eu falei de comportamentos políticos. Eu falei de comportamentos políticos. Simplemente para sucesivos, que se teña presente. Por alusións a señora Chelovispo. Moi breve, por favor. No, voy a ser muy breve. Señora Varelas, yo no dije lo de cínica, gracias por el adjetivo, no lo soy, pero no le dije eso por no presentarlas en tiempo y forma, sino por la moción que usted presentaba, que tampoco la terminó. Vale, y a lo mejor es una pérdida de tiempo, como usted está diciendo que son las nuestras, es por eso, no por lo otro. No lo interprete, por eso que hay que explicar las cosas, no lo interprete por donde no es. Ten a palabra o vocero do Goberno, señora Adrián Varela. Nada, simplemente antes, cando comentaba do campo de Ventraces, eu, como ben sabe, fui monitor da escola moito tempo, por cercanía. Era moito mellor de estar en Piñor, solicitouse varias veces, e remitía a Ventraces. Simplemente era para saber. Vale, repito, non estamos dispostos a mirar toda a instalación deportiva do Concello, sempre priorizando e respetando as necesidades que teñamos, sempre dentro da legalidade. Moitas gracias. Sometes a votación esta moción do Partido Popular de Barbadás sobre os terreos do campo de fútbol de Jara de Piñón. Votos a favor? Abstencións? Por tanto, non hai votos en contra. Moitas gracias. Pasamos a rogos e preguntas. Facer unha consideración neste caso. Hai 3 propostas que ao final teñen que ser convertidas en rogo, que son de Democracia Ben Sana, de Compromiso por Barbadás, que nós consideramos que poden ser debatidas como se foran mocións. En aras desa democracia e do feito de que todos, de que boa parte das persoas que son concelleiras actualmente, son novas nestas niveis. Entón, en aras da democracia participación, imos debatir como se foran as mocións, pero sin votación. Non hai votación. Debatir, eu dixen debatir. Dixen debatir. Ten a palabra o señor Ramón Fado. Non son mocións. Non, porque aquí non hai acordos. Técnicamente non son mocións. Técnicamente no son mociones, es decir, la moción es una exposición. Pero entonces vamos a ver. Y luego una propuesta. Si son ruegos, no tiene. Claro, es que los ruegos no dan lugar a debate. Vamos a ver, nuestro grupo está dispuesto a aceptarlas como mociones. Vale, nuestro grupo, pero como ruegos no tiene debate, o sea, es que yo no entiendo. A ver. Vamos a ver, en aras da democracia podo facilitar que se debata. No, yo las nuestras no, prefiero poder hacerlas otra, presentarlas el mes que viene. Se así consideran vostedes os dos grupos que presentan as propostas, pois que as presenten como mocións para o próximo pleno. Es que no tiene, a ver, en la comisión se dijo que las aceptábamos como, y si estamos todos de acuerdo que eran las últimas que se iban a aceptar, hombre, yo creo que estamos aquí, pues nuestro grupo está de acuerdo en aceptar las conmociones y que se debatan. Ahora, yo, si soy ellos, los dejaría para el siguiente pleno, porque si no van a poder... Nós tamén estamos de acordo en aceptarlas como mocións hasta que a señora secretaria nos informou de que non se corresponden con mocións en estricto senso, é dicir, non teñen acordo, non teñen nin exposición de motivos, non teñen parte dispositiva, nin parte resolutiva. Se ahora mismo, eu facilitando a democracia e a participación, sometíamos ao debate, sin máis, si eles queren retiralas e deixalas para retiralas para o próximo pleno, perfecto. Tamén, bueno, pois... Pero quero falar en rogo.
Si puedo decir ahora sí. Bueno, como decía a compañeira antes de Clase de Ensana, presentamos o martes, cando en todos os plenos que tivemos ata agora xéronos que non había problema en presentadas o mesmo día das comisións. O martes cando presentamos non se nos dixo nada de si valía como moción ou non valía. A única diferencia que hai é poñer, xa veis, é a moción que eu presentei, esta muller poñer aquí dúas reglas máis e poñer acordos. O sea que, vamos, non pasa nada, no siguiente pleno traeremos con esas cousiñas para que sean aceptadas, pero tamén penso que o martes que non la puderon haber dito, pues mira, falta vos aquí completar este párrafo e poñer aquí acordos. Sería moi fácil de solucionar, por lo menos a nós. Bueno, entonces como íamos deixar para o próximo pleno, pois xa non quero falar de él. Quería facer unhas preguntas así, rápidamente. Cualquier cuestión que, con esto no entra en actas, una aclaración, cualquier cuestión que los señores concejales pertenecientes a los diferentes grupos quieran que se les aclare, estamos en secretaría a disposición de cualquiera para dar las explicaciones oportunas, pero por sistema no tenemos la costumbre de hablar así, no se nos pregunta. No, es decir, a cada uno que entra por la puerta... No estoy diciendo eso, digo, claro, si... Pero si usted necesita cualquier clase de asesoramiento y ya lo sabe, porque en otras ocasiones lo ha hecho, y dispuesta a estar con usted las mañanas que haga falta... Por eso yo pensaba que estaba ben así. Ya, pero... A mellor lo estaba pasando, supoño que pasarán... No la fotocopias e nada máis. No, efectivamente. En el momento que ingresó en el orden del día del pleno, y yo revisé el orden del día del pleno, fue cuando yo lo percaté. Es decir, yo tampoco les voy a decir a ustedes que tienen que hacer su trabajo, si me lo preguntan, sí. No estoy pidiendo que nos digan simplemente si algo vai mal, pues está mal. Ya, por eso, que ustedes pregunten... Si o ven, si non o ven, pues... Claro. ¿Alguna consideración máis, señor Ramón? Quizás hacer tres preguntas así, deixalas aquí no pleno, porque nos parecen que, bueno, escoitamos por aí. Que pensa facer o goberno en relación a informar aos portavoces dos grupos municipais sobre cuestións relevantes que afecten a maioría da ciudadanía que precisen da súa presencia, como, por exemplo, como exemplo de representación democrática? Cando houve aí unha presentación do Centro de Saúde, non se nos chamou para ir ata ali a informarnos do que sucedía ali, a poder informar a xente, porque eso incluso é bo para o goberno, porque nós estamos informados, podemos informar mellor a ciudadanía, senón teremos que falar por oídas, ou por os periódicos, ou por o que dixo o outro, ou por o que dixo o demais falar, e isto é perxudicial para o goberno. Cando se inaugura unha librería, ou cando se inauguran certas cousas que son para beneficio de moita xente, é importante, como democracia, que se chame aos representantes dos grupos, que hay unha tal, para, xa digo, en aras a información, porque é bo para o grupo de goberno. Non é malo. Eso, pensar como se pensaba antes, vamos ir nós, porque, se non, así, contamos nos nosos campos. Creo que vivimos xa noutra maneira de facer política. Como a celebración dos plenos pasou a ser polas tardes, que rematan pola noite, non hai xornalistas na sala, penso. Non sei se antes o sabía, polo mediodía. Sí, ben. Entón, como se vai articular a información sobre o contido do pleno? Vai a ser unha información clara e objetiva, ou como cadro ao día seguinte, ou quen sexa o portavoz da mesma, depende a quen chame, ou non sei, digamos, a ver se vai haber unha línea de traballo sobre ese tema. Digo, non será esta hora. Xa son varios os exemplos que constatamos, polo que necesitamos saber se vai a ser unha práctica habitual ou só en casos puntuais. Por que aparecen cartéis anunciando actividades ou actuacións das concellerías que tamén afectan a todos os veciños, váyanse cos cartos do Concello, que ainda non están na rúa, nin colocados en locais dos povos
e xa están no Facebook dos partidos políticos, non no goberno, senón nos partidos políticos. Son preocupacións que traemos aquí para que o grupo de goberno tome en consideración. En primer lugar, en relación a acta de replantexo que faz referencia na que estivo presente o grupo de goberno, dicir que o protocolo é unha palabra que é fea ou parece malsonante, sin embargo é así, faino quen fai a obra, neste caso foi a Xunta de Galicia, o Sergas e a Consellería de Sanidade. Ese protocolo cumplimentouse a través dun correo electrónico que nos remitiu a Xunta de Galicia e que nos dimos cumplimentación do mesmo. Dito isto, podemos valorar que para sucesivos se conte cos demais grupos políticos. En relación aos cartéis e a cartelería que ao mellor está colgada na página web do Concello, que tamén está colgada en algún caso, en todos, nos Face ou nas redes dos diversos grupos que están no goberno, pode ser certo, intentaremos melloralo para que esa cartelería, eses anuncios, esa publicidade deses actos, deses eventos, sigue tamén os colectivos veciñais. Hai unha pregunta máis? Perdón, si vai aquí. Como era a pregunta, por favor? Faltaba o do... Como se va a titular Os plenos, a información dos plenos. Pero a que se refire? Dada la ausencia del periodista. Non digo que... Pois cada grupo político ten a liberdade de actuar conforme considera oportuno. Si quere facer... Eu quero preguntar se ao día seguinte se dos jornais chaman ao Concello e se fai unha resposta institucional ou se fai unha resposta partidista. Vamos a ver, os medios de comunicación chaman o alcalde, o teniente alcalde, o concelleiro ou concelleira que eles consideren oportuno. Os medios de comunicación teñen liberdade para actuar, tamén poden chamar os medios... Eu creo que normalmente chamarán ao alcalde. Non é así. Os medios de comunicación teñen liberdade para chamar a vostede, para chamar ao vocero ou vocera de Democracia Nensara, para chamar ao Partido Popular e para chamar a calquera grupo político. Os medios de comunicación actúan libremente sin condicionamentos por parte deste goberno municipal e sin condicionamentos por parte de ningún grupo político. Eles son libres de chamar a quen eles consideren oportuno e cada un é libre de facilitarlles a información tamén que consideren oportuna. Eles preguntan, ou elas preguntan, e nos estamos no noso dereito a respostar. Nunca desde este goberno se vai a dar unha información institucional como tal, non se vai a remitir unha nota de prensa como goberno. E si, os medios de comunicación poden chamarnos e pedir información diversa por cada un dos asuntos que se tratan neste pleno. Como nota institucional, non hai. Institucional, non. O que quero dicir con isto é que se buscamos de poñer os plenos polas tardes para dar participación á ciudadanía, ao final a ciudadanía ven as persoas que ven, non? Si antes os plenos eran a mediodía, había un xornalista, o xornalista toma notas evidentemente o que ve. Pero entón, a información non o día seguinte non é porque non a recolleu unha persona independente. Entón, ao final, estamos facendo ao revés. O sea, a xente que está aquí entérase perfectamente de todo. E, por iso, agora vemos a cabeza aquí, o que nós propuxemos en campaña da radio municipal. Tan importante. Porque, entón, hasta ahora estarías enterando todo o mundo o que estaríamos falando. Sin necesidade de difundir a información, e cada un opinaría pois o que lle parecera, sin sesgos, sin nada. Eu creo que unha idea buísima que tivemos, oxalá este goberno leve a cabo. A creación da radio municipal. Porque é certo que os medios de comunicación actúan conforme a seu libre criterio e albedrío. Eles chamannos, en función, estou convencido que cando se presentaron as súas mocións do Partido Popular que viñeron a este pleno, chamarían seguramente ao vocero ou a vocera do Partido Popular. A actuación dos medios de comunicación vai un pouco tamén en función da actuación dos propios partidos políticos. Por un exemplo, se alguén remite unha moción que se vai presentar para un pleno con antelación, pois é fácil que ao mellor chamen a ese grupo político. A radio municipal sería unha ferramenta perfecta, porque así nadie aquí pode ganar a nadie, non decir isto ou aquilo, estaría sendo escoitando perfectamente.
cada un sacaría as súas conclusións en todo o concello, en todo. Señora Fina Varedes, ten alguna consideración, alguna pregunta? Eu quería aclarar un tema que antes usted corrigiume como dando unha lección, eu en ningún momento ataquei a señora Chelo Bispo como persona, porque ten todo o meu respeto e é unha persona que me levo con ela, simplemente estamos debatindo política, nada máis, non teño por que faltarlle o respeto a título personal a nadie, todo o mundo ten o meu respeto. Muchísimas gracias por esa apreciación. Alguna pregunta máis? Adornado, aproveito para decir que por eso traemos a cámara para que haya algo de limpieza de libertad y que se sepan las cosas que están pasando. No solo sale, ainda que non sean institucionais, saben que nos códigos estamos vendo todo. Vaya en directo. Correcto. No, estamos de acordo, Cando traen esa moción, apoyámosla, penso que... As preguntas van dirixidas ao señor alcalde. Cal é o motivo do cambio de funcionamento no Fombal? Pois o motivo foi a petición dos propios interesados. Ali había dos persoas que estaban, traballadores do Concello, que estaban desempeñando unha labor que é unha labor social, desde logo, porque estaban prestando un servicio a unhas persoas maiores, pero o resultado, por decirlo de algún xeito, a repercusión que tiñan as arcas do Concello, os custos desas persoas cos ingresos que supoñían na caixa de Fombal eran escasos. Esas persoas necesitaban estar noutra ubicación que desempeñaban un traballo moito máis necesario para o Concello. Teñen pensado ceder os outros locais nas mesmas condicións? Agora mesmo non. Temos recibido que ixe de xubilados socios do Fombal descontentos co seu funcionamento. Ao parecer vais a crear outra asociación. Como vai a solucionar o problema? Como van a compartir o locais das asociacións? Teñen previsto? Mire, de momento esa cuestión non surdiu. O que é certo é que ainda o señor Serafín Núñez e máis eu estivemos hoxe á tarde con responsables de Fombal e preguntamos pola situación dese colectivo e foi satisfactoria. Non podo dicir outra cousa. En ningún momento hai ninguna noticia de que haxa xubilados e pensionistas ou usuarios de Fombal descontentos. A nós non se nos transmitiu. Cando surta o tema, plantearemoslo. A verdade, 4. Sabemos xa canta xente disposta a acoller refugiados temos en Barbadás. Sabemos con que medios e locais contamos para os refugiados. No, a cuestión, despois se quere salir, porque coñece o caso de forma máis concreta, ustedes saben que ainda o goberno español non acolleu a ningún refugiado neste país. Por lo tanto, estáse traballando no asunto. De feito, o señor Serafín Núñez, ainda hai uns poucos días, foi a ver o convento de Sobrado, a instancias dos propios responsables dese convento. De momento, neste país, chamado España, ainda non se acolleu a ningún refugiado sirio. E o señor Serafín Núñez ten algo a contar sobre iso? Bueno, sí, dicir que efectivamente estivemos realizando xestións tanto en relación coa antigua fábrica de galos que non se pode concretar porque a titularidade é diversa de varias institucións bancarias e, por tanto, non se pode concretar ninguna actuación ao respecto, ainda que teñen instalacións precisas para poder albergar un refugiado neste caso, pero non. E estamos traballando na outra línea, que é a do antigo convento, do antigo colexio internado que había das monxas de Sobrado, e, de feito, como dice o señor alcalde, estuvo a semana pasada co director do colexio Miraflores, que ten a xestión do centro, e, bueno, estamos en colaboración directa co Fondo de Inmigración, Cafegan, transmitindo esta información, porque realmente vai a ser un centro que, nun futuro, a posibilidade de poder albergar unha cantidad de refugiados e, efectivamente, nos estamos en colaboración para poder albergar un número determinado. Hoxe valoramos entre 50 e 60 persoas sin ningún tipo de obra, nin nada, tal e como están as instalacións. E con respecto a xente que, digamos, a veciñanza que está colaborando, temos, como comentei no seu momento, abrimos un registro municipal para que a xente colaborase e, bueno, temos alguna familia que está interesada en adaptarse de idiomas e en colaborar con algún xeito tamén en relación con este tipo de cuestións. Un pouco son as líneas de actuación que estamos plantexando. E aquí quero volver a incidir na participación veciñal e que foi unha iniciativa por parte dun grupo de veciños este traballo. Por tanto, expresar como xa fixemos no anterior pleno o noso agradecemento a esa iniciativa veciñal.
Ademais, o de Sobrado é unha idea moi boa, penso que se pode poner en marcha, felicitámoslo de antemán por as xestións que propuxemos xa no anterior pleno. A utilización do convento, que é un dos sitios pensamos que mellores, bueno, se digo mellor, estamos abertos xa. Se teñen organizadas tamén as enquisas e os traballos que se van a coordinar este tema dos refugiados por parte do Concello. Bueno, a ver, con relación ao tema do convento, eu vou a decir un par de cuestións do internado das monxas, non? Aquí o Partido Popular documenta que efectivamente no anterior pleno o deixou caer. Este concelleiro, en algunha asamblea informativa, nomeadamente en Sobrado, antes deste pleno onde vostede, o seu compañeiro, falou dese tema, o dixo públicamente de que lle parecía unha instalación a caída e que iba a iniciar os trámites pertinentes para pôr esas instalacións a disposición do Estado da Xunta para poder albergar refugiados. Entón, quero dicir que non se apunte tantos, porque tanto, en principio, non é serve. Eu como vou insistir en relación a todas estas preguntas é que vostede está facendo unhas preguntas que nos parecen ben, pero insistir en que ainda non hai refugiados acollidos polo goberno do Estado. Pero que España ainda non acolleu a ningún refugiado sirio. E desde este Concello estánse adoptando medidas para estar preparados no momento que iso ocurra. No momento dos 16.000, creo recordar, 16.000 refugiados que supostamente vai a coller o Estado español ainda non se percibiu en España ningún. Si iso que dicíamos no anterior preso, por eso estamos preguntando que tipo de xestións se fan, porque casi parecía que estábamos no Congreso dos Diputados e non no Concello, por eso preguntamos que deberes ter feito. De feito, eu non preguntaba por o do Feliciteiros, por as xestións do documento, pero facía a pregunta que non se me contestou. Se xa teñen organizadas as enquisas, que as enquisas como as que eu lles ofertei, pero lembrar que esa moción non foi aprobada, esas propostas que fixeron vostedes non foi aprobada, por lo tanto non se van a organizar esas enquisas. E ningún tipo de enquisa, outras enquisas tampouco. Non, estáse traballando con colectivos veciñais e a través da Concellería o voluntariado para levarlo a cabo. A pregunta é se a iniciativa do Concello ou a iniciativa da xente. A iniciativa da xente acollida polo Concello. Correcto. E os traballadores que van coordinar o tema dos refugiados tampouco hai nada. Volvo a insistir, non hai refugiados neste país agora mesmo. Cando haxa unha previsión de distribución de cantos virán a Galicia, a diversas provincias, estáse traballando co FEGAM tamén para pôr a disposición deles cantas familias se poderían acoller aquí no noso Concello. Despois farán eles a distribución en colaboración e en consenso cos demais institucións que participan. Ahora mismo, claro, se non se puxo nada a disposición, tampouco sabemos do que podemos dispoñer. Esperamos que nos cheguen que do doute, despois xa non. Está dicindo o señor Concelleiro... Sacan millas contas do primeiro. Está dicindo o señor Concelleiro que se poden probablemente por a dispor da FEGAM, neste caso, e que están 50 60 personas. Eu remetí recentemente, non sei, a semana pasada, non sei o día, remetí un email para representantes da FEGAM, donde, con previo acordo do director deste centro, que é unha generación religiosa, e se pon a disposición estas instalacións para poder albergar un número determinado de xente. Non sabemos cantos. Estamos falando entre 50 e 60 persoas se puderan ubicar mañá mesmo. Ou se non hai ninguén aquí, eso se o dixeran. Estamos traballando nesa línea, claro. Tería algún coste para o Concello, comento? Sabe, gusta así así. Vamos a ver, en principio habría que establecer algún tipo de convenio de colaboración con distintas institucións, xa se ca Xunta, xa se co Estado, para articular un convenio de colaboración ca fundación, digamos, co centro religioso que é propiedade do tema e que as outras institucións. Entendo que o Concello aí vai a dispor, evidentemente, dun personal que serán as técnicas de servicios sociais para poder asesorar e poder facer un traballo de coordinación, pero non entendo que o Concello, a participación que poderá ter aí, entendo que ten que ser por parte do Estado, podemos participar de algún xeito, pero entendo que o Estado e Xunta de aí. Era o que dicíamos no pleno anterior, así se fan as cousas, non como planteábamos isto. Ben, benvidos ao pleno. Existe unha cesión do local ou instalación municipal situada na Rúa do Sino número 11 por parte do Concello de Barbadás á Asociación de Pensionistas e Xubilados, Fonfal. En caso afirmativo, solicitamos o facito do expediente. Vamos a ver, porque neste caso solicitou Fonval, ou a dirección de Fonval, foi a cesión, como se fixo noutras ocasións por parte do anterior goberno municipal das instalacións.
nada máis. Está na mesma situación que estaba anteriormente. A mesma que había no seu momento. Non é outra. De que fecha esa documentación? Non sei de que fecha é, non sei se iso podemos la pedir? Podemos pedir. Foi un documento solicitado por escrito no seu momento, hai uns días, non lembro a data, era 20 días solicitaron que se lle cedera a utilización dese espacio. Estamos a recibir múltiples queixas das asociacións polo horario das manualidades do seu funcionamento en xeral. Penso que sí, non? Non. Estamos a recibir múltiples queixas das asociacións polo horario das manualidades e o seu funcionamento en xeral. Como van a solucionarlo? Van a seguir cos horarios que teñen hoxe ou cambiar? Ten a palabra do señor Serafín. Sí, bueno, a programación das actividades de manualidades se fixo tamén con, en este caso, sin externalizacións, con traballadores e traballadoras do Concello, porque realmente, entre outras cuestións, non había alternativa viable, porque realmente outro tipo de áreas que pudieran estar e que pudieran dispor desta actividade, non había partida económica precisa para poder manter este tipo de actividade. Entón, se optou por non externalizar e por facelo con traballadoras propias, con xente propia do Concello. Estas traballadoras teñen que atender determinadas instalacións municipais en franxa horaria tamén de tarde, por lo tanto, alternamos distintos horarios de mañá e de tarde para intentar chegar, e se chegou a 10 parroquias, aos 10 lugares, con un horario pertinente para dar este tipo de manualidade. Non un caso de mañá e outro de tarde, porque o que non podíamos era pechar espazo infantil, por exemplo, a unha casa de xuventude, para atender outro tipo de cuestións, por lo tanto, e foi por esta cuestión se fixo, se programou este tipo de actividades tamén no horario de mañá e alguna de tarde, tamén hai horario de tarde, en algún lugar. Bueno, nada, decir que a xente está descontenta con ese cambio, Como está o expediente de ruina inminente da Casa Cuartel de Ramas? Ten a palabra a... Perdón, cales son as obras realizadas e cal é o plazo? Ten a palabra a señora Concelleira do Valle. Bueno, agora mesmo temos un presupuesto de 16.000 euros para levar a cabo a execución do expediente de derrubo e temos previsto incluír nos orzamentos do vindeiro ano para cometelo canto antes. Moitas grazas. Última pregunta, onde están as nóminas de seguridade social en o RPF dos concellos do grupo de goberno? Que os pedimos xa no seu momento. Fixémonos xa. Pois, insistirás a señora interventora para que se explique. Levamos dentro agora, os digo para a próxima, para recordar de mañá. Drogos? Algún drogo? Ninguén. Perdón. Vamos a ver, sí, dúas preguntas. Sí, dúas preguntas. O pasado 16 de setembro publicaronse unhas bases para a realización de unha bolsa para a contratación de cociñeiro. Entón, eu quería saber se é unha bolsa para sustitución ou é unha bolsa para provisión de vacante, tal e como ponen as propias bases, pues, están un pouco contradicense entre elas. Segundo, cantos postos de cociñeiro hai pertencentes ao Concello para elaborar unha bolsa de contratación, e se van ser unhas bolsas de contratación, creo que habría que facer un pouquinho máis neste sentido. Vamos a ver, número de contratacións á persoa que queda no primeiro orde ten un chamamento, primeiro habría que establecer o orde do chamamento, o segundo, canto tempo ten que traballar esa persoa para saltarse o orde da lista, como se van resolver os desempates, cando se van actualizar os méritos e a duración das propias cosas. Esa é a primeira pregunta. E a segunda, para a participación vecinal. Vamos a ver, teño entendido que se están mandando comunicacións ordinarias ás asociacións, ou polo menos a algunha asociación, con acuse de recibo e certificadas. A política de axuste de gasto, pues, bueno, comunicacións ordinarias que non levan consigo, non van vinculadas a ningún expediente administrativo, e aparte non se sinalan plazos. Incluso quixera saber se se está facendo así a todas as asociacións. Gracias. Bueno, en relación, vou empezar para outro, o que me estás contando dos acusos de arquivo,
si me consta que en algún momento se pode mandar unha carta por orden de recibo, ainda que penso que en relación cas asociacións, quero entender que non é así, porque normalmente estamos en contacto directo cos presidentes, cos secretarios, e que sabes ben, e creo que non se use modo soberano. E agora, si en algún momento particular se mandou alguna, ahora non teria que revisarlo, non sei exactamente, pero creo que non é o xeito. Estamos en comunicación máis por teléfono e personalmente no día a día, máis que en ese tipo de cuestión. E con respecto pois ao tema do que comentabas da substitución da cociñeira, bueno, vou a deixar que sea posiblemente un pouco a Silvia, a secretaria, que informe un pouco dos grandes regais, pero eu vou facer un pouco de evaluación política, é dicir, o que solicitamos foi que evidentemente sacar unhas listas para ter personas que puderan sustituir en todo caso a cociñeira da escola infantil, para evitar os gastos que ocasionaron en meses anteriores as baixas desta persona e que foron a cargo dos orzamentos municipais, dos orzamentos que tiñeron o Partido Popular, onde eran miles de euros de gasto mensualmente en catering, que non nos parecía absolutamente absurdo gastar ese dinheiro en caterings e dando ao rapaz mal de comer e gastar un dinheiro absolutamente exagerado en miles e miles de euros en catering, e iso está nos orzamentos. Deixo que sea, non sei se Silvia quer comentar alguna cuestión ao respecto do... Simplemente aclarar que se trata dunha provisión dunhas bases que se sacan coa posibilidade de cubrir unha posible baixa laboral da cociñeira. E poder así prever o que está dicindo o señor Serafín Núñez no sentido de evitar un gasto adicional para o Concello a través de suministrar a alimentación, as comidas, aos cativos e cativas por medio dun catering. Moitas gracias. Si é así, se van facer unhas bolsas a un único posto, a proposta sería facela para ocupacións que teñen máis número de traballadores no Concello. Gracias. Aquí, cedo la palabra a la señora secretaria. Vamos a ver, la cuestión es la siguiente. Siempre que se produce una baja laboral, nosotros resolvemos tirando del procedimiento selectivo. Procedimiento selectivo para el cual se a través del cual fue contratada esa persona. ¿Qué es lo que ocurre? Como estamos hablando de la guardería es un servicio que se asumió desde una gestión indirecta, se reasumió a gestión directa, entonces no hay proceso selectivo de esos trabajadores. El caso es que una de las fórmulas posibles es hacer un procedimiento selectivo y seguir llamando a la gente según el orden de lista de espera, tirar, porque lo que tienen que tener demostrado para cubrir una baja por enfermedad es el mérito y la capacidad, como cualquier trabajador para la administración. Por lo tanto, esa es una idea que tenemos y por supuesto no se va a actualizar y se va. En el resto de los campos vamos a seguir tirando de los procesos selectivos nuestros, porque es un poco extraño intentar hacer una lista de contratación cuando precisamente en estos momentos lo que menos se mueve en la administración pública es la contratación. Entonces, quizá este no sea el momento, nuestro momento de mayor apertura lo decidirá el mismo gobierno. Alguna pregunta ou rogo máis? Rogo, sí. O primeiro, se se podría solicitar o cambio da señalización que está na Estrada Nacional a altura do lazo que queda baixo, na Estrada Nacional coa lazo da Badás, a altura do Motel Cancún, aí está máis señalizado, a veces cando saen os coches e, bueno, en varias ocasións teño visto xente que sale obedecendo os sinais e ten que pisar a continua, e se non se obedecen un peligro. Un despiste penso que da rede de carretera deste estado. Ten a palabra o concelleiro, señor Rafael Sierra. Con respecto a eso, quería comentar unha cousa. Por certo, para que vexa como funciona a administración do Partido Popular. Este concelleiro que está aquí estuveron pintando esa carretera. Inda antes, cando anduveron botando o asfalto, eu agarrei, xa fixen un escrito, eu enviei á Consellería de Vías e Obras, creo que é, ou a Consellería de Infraestructuras, solicitando eso. Veu un técnico da Xunta
enviaron un técnico, isto foi rapidísimo, é dicir, enviaron un técnico da Xunta ao cabo de 2 días de meter o escrito. Eso díxome que non había problema ningún. Ademais me dixo que moitas gracias por faelo antes de pintariles. O resultado, viñeron ese outro día, cando pasei por ali xa estaba pintado. Deixaron como estaba. Esa é o que lle teño que decir. E senón, o escrito está baixo feito. Sí. Bueno, sigue insistindo na medida posible, porque como antes a competencia, lógicamente, deles e asumir as características, asumir a culpa do Concello. O escrito, nos insistiremos en que se siga traballando nesa línea. Tamén un pouco nesa línea, solicitar a sinalización da saída 222 da autoestrada, o acceso para Barbadás, en xeral, non só para Ventradas. Non sei se teño fixado que está señalizado nas Ventradas, e se debería señalizar, posto que agora podemos vir por aí tamén cara a Barbadás, e é unha forma mellor de descongestionar un poquinho máis a Valenzá para a xente que non nos hai. Non sei se expliquei ben, sí? Terceiro rogo que é para o señor alcalde, lle pido que lle diga a verdade aos ciudadanos que non teñen ningún outro solar para o centro de saúde a estas alturas, despois de planos na oposición, sin telo, entón non había outro millor. Non sei se ao millor, cando isto era na época dos romanos e íbamos de carballo en carballo saltando, se podía ter. Non sei se cando a Valenzá non era Valenzá, se podía ter. O que digo é a realidade que eu vivo cando estamos en estas situacións é esa, por iso aportábamos esas solucións. E cuarto rogo, que tamén vai un pouco nesa línea, que prometeu a democracia no Concello que o cumpla, que deixenos comentar por lo menos un pouco cando se nos insulta, inda que sexa políticamente, que podamos por lo menos explicar cousas, que a veces, como fixo antes a miña compañera Cheve, e explicou a Fina, aclarou o tema, a veces son malos entendidos. Sí, gracias. Vou empezar por final. Cando me dixen falando de cinismo, de cutrería, e similares, referíme a unha actuación política. Hai moita diferencia entre dirixirse personalmente a alguén a definir unha actuación política. E aos feitos me volvo a repetir. Cutrerío, desde o momento que o Partido Popular ten que ceder novamente a Xunta de Galicia 1.500 metros cuadrados, porque o terreno é insuficiente. E así. Entón, porque non dá motivo a un debate, é unha calificación política. Outra cousa é unha descalificación personal. Vostedes xa tiveron os seus 2 turnos de intervención, e, polo tanto, non procedían. Dicir a verdade aos cidadáns. Eu sempre lle dixen a verdade aos cidadáns. Se queren, remítome novamente a unha conversación que tiven hai anos co ex-alcalde. Permítame, vai por esa vía de señor que un día eso ponte a unha no, simplemente vou a decir porque ese tipo de afirmación sin estar presente non le vou a calificar con respeto por educación, pero non vou a rematar que onde vai me parece moi mal gusto falouse de diversas ubicacións, punto e final, e non se aceptaron. Hoxe, por hoxe, non hai ningún tipo de ubicación distinta no planeamento deste Concello. Pero decir que quen fixo planeamento deste Concello foron vostedes. E quen traballou urbanísticamente neste Concello foron vostedes. E quen deixou especular sistemáticamente co chan deste Concello foron vostedes. Entón, os responsables desta defeita son vostedes. Non hai moito máis que dicir sobre eso. Asuman as súas responsabilidades e non boten merda de os demais grupos políticos. Nós estamos cumplindo con a nosa responsabilidade con relación aos veciños e veciñas deste Concello. Vostedes asuman a súa. Como dixo o señor Serafín Núñez antes, nós traballamos no presente, pero para resolver eivas do pasado. Eso é o que temos que resolver. Pero o pasado existe. E vostedes queren agora enturbialo ou tapalo mediante a proposta de diversas mocións que intentan capear esas carencias que vostedes demostraron no seu momento. Estou dicindo carencias por non utilizar outros adxectivos. Pensan vostedes que con presentar unha moción aquí en relación a accesibilidade sobre o centro de saúde, os veciños e veciñas deste Concello van a obviar que vostedes foron os que destinaron o centro de saúde aí. Non o olvidan, que gracias a Dios os veciños e veciñas deste Concello son ben inteligentes. Sempre foron. Agora tamén. Non olvido. Pero non teño. Non teño solar. Non teño solar. Volvo a dicir, porque foron vostedes os que xogaron co urbanismo deste Concello. Foron vostedes os que nos
Falamos. Un solar, había tal. Non hai solar. Nunca se dixo que había solar. Non teñen outro Nunca millón se a dixo Valenzai eso. como... Pero non tapen as súas vergoñas, non tapen as súas vergoñas lanzando néboas contra os demais. Porque a súa vergoña está á vista. Está ali arriba no cubio da Rúa do Outeiro. A súa vergoña está aí. A súa vergoña está aí. Nos poñeremos solucións a esa accesibilidade, non se preocupe por iso. E poñeremos bastante mellor que as propostas que vostedes fixeron. Con toda a seguridade, garantizo. Seguramente que sí. O Gallao vexa e o vexamos nós tamén e os veciños que están aquí presentes. Correspondelle ten un turno de palabra tamén os veciños e veciñas deste concello, os asistentes aquí. E faltaba un robo. Boas tardes a todos. Eu digo que o que había que tratar era decidir un pouco antes as luces, que ahora se nos omite antes, desta calle, a Avenida Rosales, toda a parte de abaixo está sin luz. Vamos a tratar de... Estamos sin luz. Facemos eco desa suxerencia. Queda fechada a sesión, teñen a palabra os veciños e vecinas. Queren facer algún rogo, alguna pregunta, estamos no turno de palabra. Pois queda rematada a sesión. Moitas grazas a todos e grazas por asistir. Lo de